Isto é o que di a declaración de Lisboa, non vou lelo, fala dun 2% do PIB, e isto é o que di a Loso. Entón, aquí eu teño un pedimento que facer. A Loso establece como objetivo, non para o ano que ven, ni para o seguinte, sino para facer unha mudanza ao longo dos anos, non? Eh, unha, un gran acordo entre o Goberno Central e as comunidades autónomas para chegar a ter un financiamento do 1% para as universidades públicas. ¿no? Eh, ademais, está previsto un procedimento polo cal vai haber unha comisión que traballe que no prazo máximo dun ano despois da aprobación da LOSU ten que ter eses deberes feitos. Bueno, pues, pois eu o que pido é que haxa ese pacto eh, entre o Goberno Central e as comunidades autónomas e que vexamos esa senda para chegarnos, porque aí sí poderemos competir non xa para estar entre as 500 mellores, sino para estar máis arriba. As universidades eh, construyen o país tamén e, polo tanto, apoiar a excelencia na docencia, apoiar a excelencia na investigación é fundamental para apoiar a excelencia na construcción do país. Todos os inicios de curso son un punto de partida para non esquecer o que traemos de antes e, sobre todo, para ser capaces de ver o que temos por diante. Todos esses retos, ese reto demográfico que incide tan directamente eh, no futuro da universidade, no futuro de Galicia, eh, que, bueno, pues, hai que saber diagnosticalo e empezar a eh, propoñer solución.